ti a Meu Carón. Temos a Luis Gómez Aldegunde, vale, CP y dos dices. Temos tamén a Xosé Manuel Durán, de Oías as Barxas. Recoñecidos no seu traballo, van a aportar moitas cousas aquí, moitas cousas interesantes, que seguro que será do interese de todos. A mostrarnos un pouquiño o que audiovisual pode aportar, non? No medio das bibliotecas. Bueno, Luis, moi coñecido polo tema de traballar os telexornais cos alumnos, que xa ten colgado, ou xa, o máis próximo de Manuel María. E Xosé, bueno, pues aí, non sei, creo que recén vido de Nápoles, ainda traballando eso con clases invertidas, Erasmus Plus. Bueno, sen máis, xa vos deixo con Luis e que vos agrade a todos. Boas tardes a todas e a todos. Graciñas por vir a esta sala. Bueno, eu deso de recoñecido, bueno, me recoñezo nesa presentación que forma parte, supoño, desta captatio benevolentia que hai que facer antes de dar pasos intervinientes. De feito, espero que os que esteades e as que esteades aí non teñades nin idea do asunto, porque se sabedes algo, é o momento de responder a eses whatsapps que tedes atrasados mentres non comeza o meu compañeiro. Entón, o único obxectivo desta primeira parte é, para aqueles que non teñades nin idea, animarvos a que fagades pois, algo parecido ao que facemos no meu centro, adaptando as vosas necesidades e as vosas inquietudes, e pensar que se o fixen eu, ou pode facer calquera, porque realmente isto non ten ningún tipo de variña máxica, nin é necesario un talento especial. Simplemente o que hai que facer é pois, investir horas e horas no asunto. E non hai máis... Bueno, non hai máis secreto que ese. Bueno, antes de falarvos do meu libro, que o meu libro é o Telexornal, que é un proxecto que temos aí xa desde hai anos, antes vou vos amosar un poquinho o que facemos no meu centro e tamén poñervos pois, non máis de un minuto de algúns vídeos de outros departamentos, non? Pero antes diso tamén quería ver o que viramos todos en que mundo vai vivir o noso alumnado, que é o mundo en que vamos vivir nós tamén, porque a min repeteme moito iso de nos meus tempos, non, os meus tempos tamén son estes. Estes, aínda que sexan os tempos dos nosos alumnos e alumnas, tamén son os nosos, non? Nesta infografía vemos a evolución do tráfico de vídeo en internet nos últimos anos. Vemos que aí hai un Everest nos últimos, máis ou menos a partir de 2005, e hai unha proxección ata o ano 2017, non? O que pasou no 2005 é que naceu YouTube. Entón, por iso hai aí ese incremento, sobre todo a partir de 2008. En 2005 naceu, pero foi en 2006 cando comprou Google, porque YouTube é unha filial de Google. E a partir de aí vedes que o incremento foi exponencial, non? E xa vedes aí arriba que máis de 100 petabytes. Petabyte é o que ven despois dos terabytes. E xa se está empezando a falar de exabytes, non? Unha cantidade inxente de material bibliográfico que está circulando, que vai circular, segundo esta previsión, que seguramente se vai superar por internet, non? É dicir, que desde que empecé a falar, xa hai 600 horas máis de vídeo subidas a YouTube. Claro, que haxa moitas non quer dicir que todas sexan de calidade. Por outra parte, vedes aí esa noticia que ese 80% de tráfico de vídeo que hai en internet, que ocupa máis ou menos ese, ou que ocupará no ano 2019, ese 80%, pois aí inclúe todo, non? Plataformas de streaming, vídeo de tipo Netflix, vídeo en tempo real. Hoxe na Voz de Galicia viña unha noticia que decía que Facebook xa ten disponible para todos os usuarios unha plataforma para compartir vídeo en tempo real. En fin, inclúe todo iso. Pero, como dicía, non todo iso é de calidade. De feito, a maior parte de todo iso é de mala calidade, non? E aí é onde
temos que intervir nós. Para que os nosos alumnos sexan consumidores conscientes. Porque senón pode pasar iso, non? Entón, cando sexan consumidores e consumidoras, que sexan, pois eso, críticos e conscientes do que están vendo. E cando sexan produtores, cando fagan vídeos, fagamos con eles vídeos nos nosos centros, pois que tamén nos sexan, non? Que sexan realizadores e realizadoras conscientes do que están vendo. Porque senón facemos a nosa parte, entón podemos chegar a altas cotas de refinamento intelectual. Eu estive a semana pasada en Lugo, na zona de Viños, puiden ler pois esta reflexión que é, bueno, digna de, non sei, ao mellor tampouco está tan relacionada ca diapositiva anterior, ao mellor pode ser digna de Félix de Azúa, non? Segundo vimos esta semana pasada. Pero tamén se consideramos que está pintada encima dun banco, pois ao mellor, en fin, o haiku está en relación co soporte, non? Porque ademais é de banco. En fin, que dunha forma ou doutra, tal como di esta importante empresa de vídeo estadounidense, o futuro vai ser vídeo. Gústenos ou non nos guste. Este é un fotograma de Blade Runner. Non sabemos se no ano 2019, que é cando está ambientada esta película, ainda que a película de 1982, está ambientada nese ano 2019. Non sabemos se nese ano, dentro de 3 anos, estaremos xa dominados polas pantallas, como pasaba na película. Ou, desde logo, o que sí sabemos que todos eses momentos non se van perder como lágrimas na chuvia, porque agora xa temos YouTube, xa temos Vimeo, e xa podemos ter un diario videográfico noso desde que nacemos, prácticamente, non? Ata que morremos. Aquí na película, non vos vou facer ningún spoiler para quen aínda non avise, pero os replicantes o que se pasaban para dar fe da súa infancia eran fotos. Daquela, 1972, aínda non podían ni soñar cunha plataforma como a YouTube, como a Vimeo, como a outras deste estilo. E eses momentos que non se van perder como a lágrimas na chuvia, non o van facer porque subimos as cousas á nube. Pero, cando subimos as cousas á nube, realmente non as subimos á nube, subímolas á nave. A naves industriais como a esas, cheas de discos duros, en constante funcionamento, e con consumo de enerxía enorme, non? Porque teñen que estar aí sempre funcionando para que cando nos lle pidamos tal ou cal vídeo non lo sirva inmediatamente, non? Entón, non é nada etéreo, nin gasoso, nin suave, senón que é máis ben algo físico, pesado, e pouco ecolóxico, por outra parte, non? E non todas son tan pulcras como esta, porque aquí tenemos outro exemplo que máis parece un proveedor de muerde la pasta que pues, un servidor de vídeo. Por un lado, temos o avance inexorable da tecnoloxía, polo tanto, que seguramente vai ser o que se acabe impoñendo. Vedes aí esta noticia de hai 3 semanas, que Finlandia pois vai acabar ca vai poñer fin á escritura a man. Aínda que, por outro lado, hai unha tendencia contraria. Esta noticia tamén é de hai pouco, onde di que xustamente no epicentro da tecnoloxía, que é Silicon Valley, pois os seus directivos e directivas envían aos seus rapaces a escolas sen tecnoloxía, non? Sen wifi e sen outros recursos similares. Seguramente o que se acabe impoñendo é a primeira e non a segunda tendencia, non? Si decidides facer vídeo nos vosos centros, non ides ter necesidade de buscar ninguna disculpa, non? Pero, mirando un pouco no currículum de secundaria, que é onde saquei eses puntos, seguramente buscando de primaria habíamos a topar cousas parecidas, cando fala de principios metodolóxicos, tedes eses 4 escollidos, 2 creo que hai 10, que se adaptan como a luva a man ao traballo con vídeo. Metodoloxía participativa, traballo colaborativo, a hora de facer un vídeo ten que ser así, non hai outra. Un enfoque multidisciplinar, e aí é onde entra pois, o traballo de guión técnico, guión literario, que se lleva vocalización, en fin, un montón de disciplinas.
que a comunicación audiovisual se traballe en todas as materias, aínda que haxa unha específica que sexa a educación plástica e visual que hai agora, pois aquí nos principios metodolóxicos di que se debe traballar en todas as disciplinas. Ou que a integración das TIC na aula pois é un recurso metodolóxico eficaz, como efectivamente o é, se así o sabemos empregar. Isto máis ou menos é o que ven aquí pois un pouco máis especificado nesta infografía de Aula Planeta, que sempre fai así unhas infografías moi claras e moi, bueno, moi apetecibles. E, pois fixadevos, por exemplo, nos puntos 3, 4 e 6, por exemplo, todos eles se adaptan, todos, os 10 nos vale, non? Pero eses 3 en concreto, ou incluso tamén o 10, son dos 4 máis importantes que podemos descubrir en calquera traballo que fagamos no apartado de vídeo. Un proxecto audiovisual sempre funcionará mellor se é un proxecto de centro. Eu, neste sentido, pois, só teño palabras de agradecemento para o meu centro, para a dirección, porque xa non é só que deixe facer, que tamén xa é importante, non? Senón que hai unha aposta decidida por esta liña de traballo. Entón, claro, así todo resulta máis fácil. Pouco a pouco, desde os primeiros vídeos que se fixeron, que foron no ano máis ou menos 2004, antes de YouTube, ata hoxe, pois foron incorporándose pouco a pouco máis departamentos, non? Poño vos só algúns exemplos. Aquí temos a Araceli. Este é do departamento de francés. O departamento de francés incorporouse, pois hai uns 3 anos a facer vídeos e con éxito, porque lle deron varios premios nalgún deles. Araceli, caracterizada aí de Eva, como no cadro de Lucas Cranach, ou esta lección de anatomía de Rembrandt. É un vídeo, aquí só vos trouxen un fotograma, pero ese é un vídeo. Aí está Álvaro como o médico, 3 alumnas que daquela estaban en terceiro de estudiantes, e Xaquín facendo de morto. Ou este vídeo, que si levou un premio, poño vos só 30 segundos. No. Mofis! Perurlu! Vene, vene! Ventre bleu, mais quel cri merveilleux! Notre fils! Mais quoi, notre fils? Quoi? En prison! Il est en prison! Bueno, il est en prison, porque, bueno, esta é unha obra un pouco non, totalmente absurda, nas que lle daban 10 palabras, e a partir desas 10 palabras tiñan que facer o vídeo, non? 10 palabras absolutamente surrealistas en francés. Pois gañaron o primeiro premio de países francófonos, incluso, quero dicir, incluídos países francófonos, excepto Francia. Francia non estaba incluída, creo. E quedaron primeiros, por exemplo, por diante da Escola Europea de Bruxelas. O cal, pois, é un mérito enorme, evidentemente. É un vídeo moi traballado. Todos os vídeos que vos vou poñeros aquí están colgados na nosa canle de YouTube, entón, bueno, pois, se alguén ten curiosidade por calquera deles, pois é aí onde os pode ver. Este é un proxecto que se fixo hai 3 anos xustamente na materia de proxecto interdisciplinar que había en primeiro de ESO. Bueno, aí vedes un exemplo do que é o traballo colaborativo, non? Hai 2 rapaces que están atendendo a cámara, Nerea ali co guión técnico, Martina co guión literario, un rapaz aí detrás ca pértega, outra monitorizando o son, é dicir, parece que están rodando Lores de Arabia, non? E realmente estaban, bueno, facendo algo bastante máis modesto, que era unha, bueno, en fin, unha película de ficción do Camiño de Santiago entre Rois e Santiago, que des algunha da parte esquerda que se corresponde xa co final, que a Praza do Arabia. Esta é outra das liñas de traballo importantes no meu centro, xa falei aquí dela en outras ocasións, que é a robótica. Tamén o compañero de tecnoloxía, que é un crack, pois leva gañado un montón de premios ao longo destes últimos anos. Un deles foi en Atlanta, foron ata a NASA, nunha viaxe de gravidade cero. En fin, gañou a First Lego League, volveu a gañar este ano hai 3 semanas na Coruña, a fase galega. O ano pasado, que é o que se corresponde isto, non, isto corresponde ao ano pasado, pero a outro proxecto.
O ano pasado gañaron un da Axencia Espacial Europea, estuveron falando con Luca Parmitano, que é un astronauta da Estación Espacial Internacional. En fin, aquí podía xa falando desta dos vídeos, a da liña de traballo da robótica do noso centro, pois estar xa toda a intervención. Poño vos só aquí uns segundiños. Para que vexades. Claro, para facer este vídeo, ou de francés que había antes, temos unha aula, chamamos a aula negra, porque está pintada de negro. Pero ademais está acolchada, para que non se oian os ruídos se hai algún paso cando non debe habelo. E aquí reproduciron pois a lúa, non? Está aí reproducida con techo pan, vedes a terra ali ao fondo. Bueno, pois isto sin unhas instalacións adecuadas pois sería bastante máis complicado facelo. E estes correspóndense ao Departamento de Ciencias, que tamén foi dos últimos en incorporarse, pero agora non para, está subindo prácticamente un vídeo cada día. Este é un proxecto deste ano, que se chama Unha cebra na auga. Teñen aí ese acuario con peixes cebra. Entón, eles mesmos, elas mesmas, sobre todo elas mesmas, porque son maioritariamente rapazas, graban estes vídeos, as explicacións, toman as anotacións de cousas que eu non teño nin idea. Aí están todo ano, pois eles con este, aí tedes a cebra, con este proxecto. Ou outros, como este que se chama Ciencia Divertida, na que elas explican un proxecto, un experimento diante dos demais rapaces. Claro, se non queimos ter. Claro. Vale. Conclusión. O poliestireno expandido é unha espuma. Por eso pa lixeiro. Porque en realidad todo ese volumen contén moi pouco poliestireno. Bueno, pues como exemplo xa chega. Esta é Martina, a nosa alumna Martina, a semana pasada en Puerto de Adeje, en Tenerife, facendo mergullo dentro dun proxecto de climántica. Bueno, poñévolo para darnos en vexa a todos un pouco. De vez en cando tamén damos clase, porque, bueno, aquí, claro, sempre se traen a estas charlas as cousas máis bonitas, nunca se fala dos fracasos, dos erros, das intentonas que hai que facer. E, claro, para chegar a este proxecto de climántica, o profesor de ciencias, tipo que está traballando moitos anos, bueno, este ano pues, elixirono ao noso centro con outros 3 ou 4 de Galicia para participar nisto. E gracias a iso tamén Martina e outros alumnos do noso centro puideron facer mergullo a 21 graus no mes de abril. Marzo, creo que era ainda, non? A semana pasada. Outro departamento, o de música. Isto pertence a obras de teatro. E claro, gravar obras de teatro parece o máis fácil, non? Pon o trípode, a cámara diante do escenario e punto. Pero aquí a dificultade ven dada polo son. O son hai que recollelo moi ben se despois queremos que alguén vexa esas obras, non? Eu cando levaba o grupo de teatro, porque agora xa hai 3 ou 4 anos que o leva a compañeira de música, por eso fai musicais, todos son musicais, pois... Claro, aqueles vídeos, aínda non tiñamos o material suficiente, foi definitivo cando unha nai me dixo, sí, non a acabei de ver porque non se oía. Claro, se non se oe, o sonido é fundamental. Entón, nas obras de teatro non son tan fáciles de gravar como podía parecer, nos agora xa o conseguimos, tamén gracias a, pois facer un investimento en equipos de son que viñesen ben. Este é o musical Romeo e Julieta, de hai uns anos. Este correspondese a Gris, estas dúas. Aquí, este é do ano pasado, Chicago. Vedes aí un salto de calidade na iluminación en todo con respecto ás anteriores. Aquí estaban en Porto, nun festival internacional de teatro, no que invitaron o noso centro. Claro, por eso os focos, o escenario e tal, pues, luce moito máis, non? Aí está Ángela. Este é un pequeno resumo. De Roxy, que era unha asesina que matou o seu amante. Bueno, é un resumo dun... Fixeron só un número no teatro principal
porque tamén participamos nun concurso que é o Festival Intercentros de Santiago e Comarca, onde cada centro desta bisbarra pues, presenta a súa obra de teatro, non? E aí están Ángela e Andrea, pues, despois de da que foi a representación no concurso, dicindo de que iba isto. E ao final, pues, hai a representación, un anaco da representación no principal. Bueno, va a seguir. Bueno, conta a historia toda de o que lle pasa na cárcere e esas cousas. Eu facía de Belle McKelly, que é outra das asesinas. O nome que todos dirán será por mí, Roxy, que está aquí. Bueno, solo fixeron este número porque eso era, digamos, unha antoloxía de todas as obras, non? Entón, cada obra facía un anaquiño. Este é un vídeo que corresponde a alumnos de primaria que están explicando como se fai programación con Scratch. Esta... Para ampliar estudo. Bueno, para que se poidan conseguir os éxitos en robótica que se conseguen, co profesor de tecnoloxía, hai que empezar pronto. E aí este é un exemplo de robótica desde infantil, que traballan con estes robots pequeniños, fáciles de manexar, claro. E experimentación neste campo, no noso centro, temos un proxecto no que se introduce robótica desde educación infantil. As actividades deste ano comezaron antes que o propio curso académico, xa que o equipo Tecnorois estivo traballando durante o verán no proxecto Moonbot. Bueno, para a biblioteca, pois, claro, como a farede xa moitos e moitas de vós, non deixamos pasar pois, ilustrador, escritor ou escritora que pase por ali sin facerlle unha entrevista, non? Aí temos, por exemplo, a Álvarez Cácamo, a Claudio González, fomos hasta o garaxe hermético para facerlle unha entrevista a Kiko da Silva, que estivo aquí, non sei se o ano pasado, hai dous, non? De Carlos Negro, esta é unha película stop motion que fixemos no centro, participando nun certame que organiza a Televisión de Galicia, que nós tamén creamos, agora está dentro do proxecto, non? Cambiou, creo que xa o ano pasado xa estaba. Aí temos a dúas actrices poñéndolles voz aos personaxes desa película, Amalia aí en primeiro termo, bueno, din que os actores e as actrices lles pagan por esperar, non? Por manter aí o racor emocional, pois se están enfadados ou tristes ou alegres, cando entren na seguinte escena, que sigan con ese... E aí, bueno, Carmen está un pouco fora de record, parece ser que estaba un poquinho aburrida hasta que yo tocase a vez. Este para a biblioteca titúlase... Foi para a biblioteca, titúlase Cada día unha aventura, entón era con un croma, varios alumnos e profesores ian abrindo a porta da biblioteca atopándose cousas detrás, non? Que eran actividades que se fixeron no centro ese ano. Como xa o puxen o ano pasado, non vos lo poño máis que 30 segundos. Bueno, en fin, diferentes actividades que se fixeron aquel ano. Bueno, aquí está unha entrevista para o Club de Lectura de Pera Tobaruela, galego, como o seu propio apelido indica, e veciño de Rois. Ou a visita anual que lle facemos a Pablo Couceiro para que nos enseñe o seu obradoiro de encadernación. Esta era unha visita do Club de Lectura, que sempre pois é moi interesante. Bueno, e agora vou vos falar do meu libro, do que está baixo a miña responsabilidade no centro, non? Que é o telexornal. Por que un telexornal? Pois porque nos dá pé para traballar un tema a fondo durante todo un curso escolar, implicando a moito alumnado, non? Porque dunha forma ou doutra poden participar
moitos. Entón, é un proxecto tamén que se adapta a aqueles 4 principios metodolóxicos do currículum que viamos ao principio. Non faría falta que fose así, non? Simplemente se funcionase por calquera outra razón, eu creo que xa sería suficiente. Ademais do telexornal Manuel María, que decías antes, de outros telexornais dedicados a escritores, digamos que temos telexornais internos, non? Isto resúmese neste pequeno vídeo. Benvidos ao CPI dos Dices. Este é o noso proxecto, Telexornal Rois. Queremos elaborar os nosos propios informativos, en formato audiovisual. Queremos traballar en equipo. Redactar as nosas reportaxes. Queremos gravalas, manexando nosas cámaras, o son, as luces. Queremos falar cos protagonistas das nosas historias. Para recoller as actividades do noso centro. As de infantil. As de primario. As de secundaria. Facéndonos a edición dos vídeos. E emitir en directo o resultado de todo este traballo. Benvidos ao Telexornal Rois. Empezamos. Bueno, aí con música épica, que quede o ego alto, que non se diga, non? Foi un proxecto que non nos deron. Entón, bueno, pois... Bueno, para chegar ao Telexornal das Letras Galegas, realmente empecé a facer vídeos alrededor da figura das Letras Galegas xa no ano 2009. ¿No? Este foi un vídeo, era o ano de Ramón Piñeiro, bueno, este era o presentador, que foi o fío conductor de todo o Telexornal, aquí con Isaac Díaz Pardo, ca irmá de Ramón Piñeiro en Láncara, con Paco del Riego, bueno, son, ademais, entrevistas que co tempo van gañando valor, non? Porque algunhas delas foron as últimas entrevistas que concederon. Claro, Francisco Fernández del Riego ten un montón de entrevistas por aí adiante, pero o mellor a irmá de Ramón Piñeiro sí que non ten tantas, non? Entón, bueno, pues, van gañando. O ano seguinte, que era o ano de Uxío Novoneira, pues, fixemos o telexornal ainda non era, era un documental titulado Do Courela ao Compostela, collendo un verso do propio Uxío. O ano seguinte foi o ano de Lois Pereiro. Empezamos o documental aí na estación de Monforte. Él era de Monforte. E bueno, tiña certa relación con algúns dos seus poemas este primeiro fotograma daquel documental. E o ano seguinte, que foi o de Paz Andrade, aí foi onde decidimos, bueno, pues cambiar un pouco, non? Darlle o formato de telexornal. Aquí temos a Laura, a presentadora daquel ano. E foi un telexornal que tivo moito éxito. Máis que nada, supoño, porque, claro, de Paz Andrade non había moitos documentos videográficos, como podía si este ano, de Manuel María, si hai moito que se pode consultar en YouTube, a Televisión de Galicia ten innumerables arquivos, pero claro, con Paz Andrade non. Entón, pois, foi un traballo útil nos centros. O ano seguinte foi o de Roberto Vidal Bolaño, que tamén, bueno, aí temos a Celtia presentándoa, que tamén tivo moi boa acollida. E hai 2 anos fixemos o telexornal Díaz Castro. E foi unha locura, porque decidimos emitilo en directo. Entón, eso sí que vos recomendo que empecedes por outro sitio, pero non por ese, non? Porque foron meses de tensión, de buscar solucións técnicas, porque non é coller a latita sexto e emitilo e... No, en fin. Menos mal que tiña o compañeiro de tecnoloxía e o compañeiro das TIC aí axudándome, porque foi un labor intenso. Ao final, moi satisfactorio, tiñamos... contratamos datos para emitir a 150 centros, porque non é só colgalo, aí hai un tráfico de datos que hai que contratar a unha empresa, en fin, algo bastante complicado, aparte das propias solucións técnicas que hai que ter no hardware. Esa era Alba Sorribas presentando na Cidade da Cultura, que foi desde onde emitimos. Desde Rois imposible, claro, porque ese tráfico de internet nun centro rural como o noso resulta absolutamente imposible. E tampouco é tan frecuente, ainda que non fose rural. É dicir, en Santiago mellor hai, non sei, 4 ou 5 centros que puderan emitir. E non todo o mundo nos deixou, ahora que non nos oen, ten nada que ver con isto. O CAFI non nos deixou as instalacións, por exemplo, aí o deixo.
Si non los deixaba, por exemplo, Mupega, pero Mupega tiña unha rúa a través da que se oían algunha veces algún coche aparcando, tal, total, a Cidade de Cultura. Eu creo que non sabían moi ben de que iba o asunto e dixeron sí, sí. E ali estivemos emitindo en directo, porque o ancho de banda que ten a Cidade de Cultura debe ser máis ancho que a AP9 que pasa ao lado. Entón, non houbo de emisión, non houbo ningún problema. Bueno, estivo moi ben. Esa é en plena emisión. Aí parece unha foto moi relaxada, non? Todo o mundo así. Pero foron dos momentos máis estresantes da miña vida profesional. Eu estaba aí facendo o que fai un realizador en televisión. É dicir, entrando os vídeos cada vez que a presentadora lles daba paso. Que a presentadora está aí sentada porque tiñamos unha entrevista en directo tamén. Entón, a propósito, o entrevistado chegou 5 minutos antes da entrevista. Levábamos xa emitidos 20 minutos de telexornal. O entrevistado entraba no minuto 25 e chegou no minuto 20. Nos xa a borde do infarto, todos, bueno, máis que a borde do infarto, dicindo, "No, non hai entrevista en directo e acortamos 5 minutos o telexornal e punto." Pero non, chegou e houbo que poñerlle aí o micrófono rapidamente e tal. Aí está o compañeiro de tecnoloxía manexando unha das cámaras, tiñamos dúas. E dúas alumnas que se encargaban de dirixir ese micrófono que tiñamos aí ao lado delas. Bueno, e aínda hai outra cousa curiosa deste momento, que é que cando ela acababa de entrevistar ao poeta Luis González Tosar, que é quen está aí detrás dela, só había unha cortinilla sonora que a seguinte noticia. Ela tiña que levantarse de aquí, sentarse ali ao fondo e aparecer coma que estaba ali toda tranquila para a seguinte noticia. Pero bueno, eso só sabemos os que estábamos aí deste lado. E mentres tanto teñamos o fotógrafo da Voz de Galicia, que foi quen sacou estas fotos por ali, no medio dos cables que teñamos por aí tirados. Bueno, saiu ben, milagrosamente todo saiu ben. Aí temos a Alba, despois veo a Televisión de Galicia, como se enteraron, "Oh, un telexornal, vamos a ver que é iso." E viñeron, fixaron unha entrevista. Aí está ela dicindo, bueno, preguntaronlle, "Pensas que algunha vez podes chegar a ser xornalista, presentar un telexornal?" E dices, sí, eu estou disponible. Entón, bueno, de momento ainda está acabando o segundo de bacharelato, supoño que este ano estará un poquinho ocupada, pero, ao mellor, a partir de aquí, aí están despedindo o programa, algunhas rapazas do equipo, e este foi un vídeo dese mesmo ano, é dicir, hai 2 anos, baseado neste poema que leva este título, "Como abrasas", de Díaz Castro, e polo que, bueno, nos deron un premio na que convocaba a Fundación Barrié, aquela vez. É un premio de recitado, é unha videocreación con música, imaxes e o propio recitado. Bueno, poño vos a uns segundos, porque este é un vídeo para despois do café, para quedarse dormido. Entón, por exemplo, aquí. "Nega a vida, dareille rostos para que se conozan, palabras es darei para que se entenda. Ou aquí, nun ataque creativo, está Elara Barreiro, que agora está facendo bacharelato de artes, escribindo ao revés para que saíse, que é o título da obra de Díaz Castro. E chegamos ao deste ano. Por suposto, non volvo a poñer, que ninguén se aterrorice. Tédelo colgado tamén, se alguén lle interesase. O que si vos poño é, fixemos un anuncio, unha promoción, hai 15 días, porque o telexornal está colgado só desde hai unha semana. Se queres ter a información máis completa, el tiña moita facilidade para escribir. É a máis actual. Pero creo que a obra de Manuel María é fundamentalmente, así vista en su conxunto, unha obra comunicativa. Se queres gozar das mellores entrevistas,
o Terra Chá, unha descripción da Terra Chá en todos os sentidos, é o que o fixo masivamente coñecido. E das análises máis acertadas. El amante da música, nota se ven... Dende 1 de abril, non perdas o telexornal Manuel María. A afirmación clara, simple e determinante de que Manuel María é un dos grandes poetas galegos de todos os tempos, non? Agardamos polos teus comentarios en @telexornalrois. Bueno, pues, en fin, non temos a boa, pero as análises máis acertadas, as mellores entrevistas, tédelas aí no telexornal. E dicía que non volvo a poñer, só vou poñer un segundo. Si me deixa isto, porque quería poñer... Benvidas e benvidos ao telexornal Manuel María. Comezamos cos nosos titulares. No ano 2016, aquí, neste minuto. Mítico para Manuel María. Agora é ali onde se celebra o acto de entrega do Premio Navalla de Manuel María, organizado pola Asociación Xermolos. Ese mesmo día, 8 de setembro, coincidindo co aniversario do poeta, reúnense na igrexa de Santa Isabel familiares e amigos para honrar a súa memoria con poesía e música. Terra usada pola terra para sementar a vida novamente. Non cantan a xa ninguén, por eso meu carro canta, canto o seu eixo tamén, que a señarra de me espanta, ai non hai canto tan fermoso. Bueno, despois explico vos esta parte. Cando Cristina me decía, bueno, ves as xornadas tal a explicar de que vai isto do telexornal, en que consiste este proxecto, pois dixen os alumnos, pois mellor que expliquedes vos, non? Que a mí xa me teño moi visto. Entón, fixemos este making of explicando como fixemos o telexornal. Hola, eu son Paola e fun a rexedora do telexornal. Eu tiñemo que ocupar de que cada cousa estivese no seu sitio e que non houvese cambios entre unha toma e outra. Por exemplo, que a presentadora non tuvese o pelo distinto nun corte que noutro, ou tivese colocada a roupa de xeito diferente. E tamén me ocupei da claqueta en cada toma. Hola, eu son Paula, e ocupeime de maquillaxe e tamén da claqueta. Como Iria ten a pel moi branca, tivemos que matizar un pouco o ton, pero cuidando que non aparecesen brillos ao gravar. Non vale. E que tens que fazer aquí a pausa dramática? Hola, sempre ti. Eu son Martina, e fixen o traballo de xefa de son en varias das entrevistas do telexornal. Por exemplo, na do historiador Felipe Senén. Tivemos que ir ata a sede da Asociación de Amigos dos Museos na Coruña e ali fixemos o traballo. Tamén fixen algunha das voces en off. Eu son Ana e fixen entrevista co poeta Lois Diegue. Aquel día casi andamos media Galicia facendo entrevistas. Foi un día moi completo, pero valeu a pena. Hola, eu son Paula e lin os titulares no telexornal. Pois... Ai, que complicado. Eu son Tanis, era un dos técnicos de sonido nunha das entrevistas. O meu traballo consistía en gravar o son mediante unha gravadora de sonido cun micrófono e comprobar que non había sonidos externos. Eu son Joan, e fixen de correspondente en Xanceda, ata onde fomos para entrevistar a Mario Iglesias, do grupo musical A Canlla. Ele foi moi amable e non importou que me equivocase ao comenzar a entrevista. Hola, Iria, aquí estamos con Mario Iglesias do grupo A Canlla. Ai, lle puxase a música a tantos poemas seus. Ti tranquilo, que non pasa nada, que estamos aquí para equivocarnos os dous. Este é un micro de lapela, vamos a puñer a Iria, de forma que non roce nin o pelo, nin ningunha peza de roupa, porque senón podría afectar a calidade do son. Isto vai conectado a unha gravadora que recollerá o sonido das palabras que Iria diga para o telexornal. O noso set está formado por 3 focos que foron deixando Iria colorada. Un está colocado en fronte, outro está colocado a 45 graus e outro está colocado atrás para darlle luz de perfil e mellorar o croma. No set gravamos con 3 micros diferentes. O micro de lapela que utilizou Iria, a pértega e un micro que está conectado á cámara. Eu son Iria e presentei o telexornal deste ano.
Como non temos cartos para un teleprompter, tiven que aprender todos os textos de memoria. Estive unha semana practicando diante do espello a pronuncia e a vocalización. Coñecida como... Escola da Tebra. Volvo a empezar. Además, en 1950, inaugura. Segunda, grabando. Tercera. ¿Qué consiste esta tendencia? A súa biografía. Está genial, pero eso era o anterior. Ahora estamos no novo. ¿Qué? No. ¡Ah! ¿Por qué non me des un pouquinho? Porque estoy nervando. Eu son Clemente, e encarguei-me de facer a entrevista co editor Miguel Anxo Fernán Bello. Fixemos un grupo de WhatsApp para ir acordando todos os detalles e ter preparada a entrevista. De todas formas, unha cousa é preparala e outra cousa é facela en directo, porque sempre se pon un pouco nervioso. Pareceu unha experiencia moi interesante. Te estamos co poeta e editor Miguel Anxo Fernán Bello. A súa editorial encargouse da publicación de Ópera Omnia. A súa editorial encargouse da publicación da obra completa de Manuel María. Que me había algo nervoso e tal, pero eso... A ver, agora vou dicir ben porque xa tocas, non? Non hai problema, aquí tranquilo. Bueno. Milagrosamente saiu bastante ben, pero bueno, se xa vos toca dicilo a vos, si o vedes. Aquel minutiño de antes do telexornal púximbolo porque, bueno, isto foi o 8 de setembro, homenaxe a Manuel María porque é o día do seu aniversario. Aí está a súa viúva, con David Otero e outros familiares e amigos. Claro, ás veces hai que improvisar, era día 8 de setembro. Tivemos un claustro ese día, os alumnos ainda non estaban no centro, entón dixen a un alumno, mira, vamos pa lá porque hai isto. E alá fomos, desde Rois a Outeiro de Rei, porque senón, ese minuto de vídeo que hai no telexornal non habería. Ese acto non se iba a repetir en todo o ano, bueno, eu creo que é dos mellores minutos do telexornal, modestamente, non? Entón, pois ás veces hai que estar disposto e disposta a facer esas cousas. Esta é unha foto da Voz de Galicia que atopei preparando esta presentación estes días. Aquel que está aí detrás son eu. Acórdome dese momento porque se me achegaron os fotógrafos da Voz e do Progreso que foron cubrir o acto. Claro, viron unha cámara bastante boa, un micro e tal. Dinme como se eu entendese algo. Ah, vexo que tes un 50 milímetros. Pois eu creo que che vai quedar un documental con un interesante efecto bouquet. Sí, claro, xa eu dicía tamén, xustamente estaba pensando niso. Bueno, xa aclarei despois a crua realidade do documentalista que tiñan ao lado. Pero, en fin, que é un traballo que hai que facer, non? Eu eso do efecto bouquet recordábame unha revista de enoloxía que debín ler nunha peluquería ou así, que dicía dun viño que tiña un aspecto retronasal con suave aroma a barranco. Ahora, cando me preguntan por un viño, non teño nin idea, pero digo, sí, ten un aspecto retronasal con un suave aroma a barranco. Pois aquí, cos documentais, igual, sin ter nin idea, gravando documentais. Bueno, xa para acabar, que me están aquí marcando os 5 minutos últimos, que comprar? No improbable caso de que eu vos convencese de que fagades vídeo nos vosos centros, tedes que ter en conta que o importante é a historia que vayades contar, non? Non tanto o material que teñades, que tamén o é, por suposto, sin material non se pode facer, pero que teñades unha historia potente que contar. Isto é o que dicía tamén hai dúas semanas nunha web del País a directora Isabel Coixet. El último documental que he hecho, la mitad está hecha con un iPhone. Y vamos, no sé, ahora me voy a Siberia y voy con un iPhone porque la cámara que tenía que llevar no me ha llegado. Para mí lo que prima es lo que hay delante del objetivo, no... la herramienta. Pois efectivamente é así. É dicir, o que prime é a historia, non a ferramenta. Claro que la di con un iPhone, como se fose un muiño de café, puxenlle un lente a un muiño de café estropeado que tiña na casa. E bueno, os iPhones graban moi ben, graban en 4K, etc. Pero claro, non deixan de ser un teléfono. É dicir, aí a diferencia está nas lentes, non na calidade da lente e non só no procesador que teña
pues a máquina en cuestión. Ben, si alguén, digo, quixera facer vídeo, eu inclinaríame por esta cámara. Se queides empezar, que xa vos dixen que se empezastes, pois eu xa non vos estou contando nada novo. Esta acaba de sair, HDR CX450 de Sony, anda polos 360-70 euros, ten unha calidade de imaxe boa, aínda non se vende. Véndese, por exemplo, en Reino Unido, en algunha páxina de internet, pero nas páxinas en que a vin non me soan moito, entón non sei se son moi fiables ou non. Era unha que se chamaba Photo Specialist, pero supoño que en 15 días ou un mes xa estará a venda en calquera sitio. Entón, é pequeniña, moi manexable e non é excesivamente cara, entón pois é bastante adecuada para comezar. E sobre todo por estas dúas razóns, por estes dous buratos. Porque se lle pode conectar un micro externo para facer algunha das entrevistas que vistes aí, ou pola de abaixo, que é fundamental que esteamos oindo que estamos grabando para que estemos absolutamente seguros de que non entrou ningún ruido que nos poida estropear a toma, non? Aparte deso, bueno, pues ten aí un efecto de reducción de son para detrás da cámara, pero bueno, eso é o que hai que... Deso xa vos daré desconta cando empecedes a facer. Bueno, tamén fai time-lapse, pero isto xa, xa vou saltar. Este sería o seguinte modelo, máis ou menos 500 euros. E xa fora do low cost, esta que graba en 4K, con a calidade excelente, claro, pero xa son 1200 euros. Así que se estades nun centro rico, se vos tocou a primitiva hai pouco, ese é a vosa cámara. E o son é fundamental, importantísimo, xa sei que non ides facer caso se estades empezando e debes centrar na imaxe, pero o son hai que cuidalo moito se queremos que o vídeo quede ben. E nós temos este son, este era, bueno, tiña unha espuma, cando vistes, por exemplo, a entrevista con Lois Dieguez ou con alguna outra, anda polos 160, máis ou menos, 160 euros, con un cable, claro, pero o cable non é problema, que é baratiño. Este é un micro de lapela, aquel que dicía Paola que tiña Iria, tal, un Rode Lavalier. Hai dúas marcas que debedes quedarvos con elas se queredes comprar, que son unha esta, Rode, e a outra é Sennheiser. Eu viñen cargado con ese con ese maletín como a tartaruga ninja, así que ao final, se queredes ver algún destes micros, pois trouxenos aquí. Tamén se pode gravar como segunda opción, pois con un micro de lapela enchufado a un teléfono móvil, o son, digo, para ter unha segunda copia. Temos tamén estes, que o trouxen aquí porque este é manexable para que vexades. Si a cámara é Sony, estes micros Sony tamén dan bastante xogo. Un é o emisor e outro é o receptor. E non vos digo nada máis, que me quedan 30 segundos. Isto xa tamén está fora do low cost. Este, si estades nese centro rico do que decía antes, comprade estes, non compredes ningún dos outros. Porque teño unha calidade, bueno, de gravar películas profesionais, claro. E despois tedes que editar. E para editar, xa simplemente vou pasar, simplemente dicirvos o nome. En software libre tedes aquí este, que é o OpenShot. Windows trae de serie o Movie Maker. Apple trae de serie o iMovie. Aquí dicennos o fácil que é facer películas, xa non vos digo nada máis. Outro distinto é o Wondershare. Distinto, pero todos se basan no mesmo, non? Hai unhas pistas para vídeo, unhas pistas para audio. E nos o que temos que facer é cortar o que nos sobra, poñerlle títulos, transicións. En fin, e todos fan o mesmo, non? Con maior ou menor fortuna. Outros que funcionan para Windows e Mac, que son Camtasia e ScreenFlow. Nos empezamos con este hai anos, cando traballamos en Windows, que é o Pinnacle. Pero bueno, despois fixosenos un pouco, empezábamos a fallar algunhas cousas, e foi cando xa pasamos a Mac. En Mac ten o Final Cut, que é co que eu traballo, que xa é un poquichinho máis complicado. Eu supoño que controlo o 2% das posibilidades do programa, pero bueno, a min chega. Como se fai? Tedes un montón de sudamericanos dispostos a dicírvolo. Só tedes que ir a YouTube, escribides o que queredes saber e alguén vos lo explica. Por exemplo, aí. Dunha forma un pouco máis oficial, ahora mesmo está habendo este curso en Platega. Calquera deses obxectivos e deses contidos vos vale. Coñecer o software ou hardware para material audiovisual, deseñar materiais multimedia, estrategias de publicación, despois nos obxectivos, formatos, mestura de audio e vídeo. Todo iso é o que fai falta para facer vídeos como os que vistes hai un momentiño aí. Eu sempre vou a este lab de Vedra cada ano,
son as siglas de Laboratorio Audiovisual de Vedra. É unha cousa privada, que hai que pagar, claro, 50 euros por curso, pero son moi profesionais, tómano en serio, a pesar de que a xente que imos ali non somos profesionais, e tedes cursos para todo. De, bueno, claro, algúns que a mí non me interesaron nunca, como por exemplo, quero dicir, dirección de actores, esas cousas, non? Pero tedes para grabación con vídeo reflex, curso de son, por exemplo, eu este ano fun a un de son. É unha forma de aprender moito nunha fin de semana, que é o que dura o curso. E nada máis, isto é o que tiña que dicirvos hoxe. Eu son Xosé Manuel Durán, todo mundo me coñece por Xosé Durán, que non é unha broma, é un diminutivo de Xosé, típico de Marín, de do Morrazo, bueno, da metade do Morrazo, máis ou menos, chega hasta con barro, fora de aí, a xente, nos pasamos a vida explicando que como é que nos puxeron Xosé na casa. Ben, eu son profe de música, no Iesas Barxas, que é un centro no que ten entre as súas señas de identidade máis destacadas, probablemente a máis destacada, é a producción audiovisual. Nos dedicamos especificamente a dous departamentos, sobre todo o departamento de educación plástica e o departamento de música, e contamos coa colaboración de outros departamentos, pero temos unha producción anual duns, non sei, duns entre uns 60 vídeos, a mellor probablemente. Ben, eu fixe unha presentación centrándome no día de hoxe e intentarei ser o máis ágil posible e intentar quitar os contidos que se podan solapar cos que xa aportou o compañeiro, posto que, lóxicamente, dedicarnos ao mesmo, pois hai cousas que son comuns. É dicir, eu o primeiro que me gustaría centrarme, pararme un pouco en, digamos, unha cosa da que os profes, curiosamente, soemos escapar, que é da pedagogía. É dicir, eu estou me dando conta de que para ser mellor profe en xeral, para facer mellor audiovisual, teño que saber cada vez máis de pedagogía, ler máis de pedagogía, posto que aí está a traducción ou a verbalización de moitas das intuicións que un como profesional ten. É dicir, vou intentar situar o audiovisual nun contexto pedagóxico, porque creo que o uso da tecnoloxía, das TICs famosas, e o uso da linguaxe do noso tempo, que é audiovisual, ten sentido realmente nun contexto de reformulación e de cambio e de revolución metodolóxica. Eso é a min o que me interesa sobre todo. Ben, aquí estamos, realmente. Para que precisamos a tecnoloxía? Vou poñer o contexto máis simple que pode haber unha aula de música. Baixa das Barxas, escena 1, toma 5. Un neno tocando unha flauta. É dicir, é máis sincero que nos podemos atacar. É dicir, en que medida cada un dentro da súa materia se pode plantexar o emprego? Para que os nenos se vexan en YouTube, para ter algún vínculo empático con estes latinos musicais que ti tens, latinos musicais non é o sentido que dominan a tecnoloxía, senón o sentido que pertencen ao mundo que xa non é o noso. Benvidos ao Obradoiro Músicas Barxas. O noso é un mundo completamente distinto. Os seres humanos somos bioloxía e ao mesmo tempo somos o que fan as ferramentas que creamos. A nosa concepción do mundo é tan diferente ao mundo deles como é a nosa concepción do mundo diferente a dos que viviron cando non existía luz eléctrica ou medios de transporte como os que temos. Usamos o audiovisual, eu creo que estaríamos de acordo os dous, para comunicar. Non só para comunicar o que facemos, non só para facer visible a escola na sociedade, que a mí me parece fundamental, para contrarrestar a visión sesgada que a maioría dos medios de comunicación dan sobre o noso traballo. Temos que é precisa a presenza do que facemos nas redes sociais, en todos aqueles
espazos que teñamos ao noso alcance. Entre outras cousas, para facer visible o noso traballo. É importante, fundamental. E tamén para comunicarnos con noso alumnado. É dicir, como profesionais do ensino, temos que plantexarnos se concebimos a escola como un depósito, como se concebimos o ensino como un rito iniciático, se a nosa aula é un templo, ou se queremos liderar a modernización e o cambio tecnolóxico da nosa sociedade. Ben, é dicir, eu poño o foco nun contexto de revolución que ten que ver coa revolución digital na que estamos inmersos. Ok? É dicir, estamos nun momento que, insisto, non só se trata dun cambio de ferramentas, non só se trata dunha democratización dunha serie de recursos para producir contido que antes era moito máis complexo. Estamos ante un cambio de mentalidade. Desde o meu punto de vista, agora mesmo estamos vivindo dunha maneira práctica o cambio da forma de pensar do romanticismo a outra cousa. Ok. É dicir, que a era digital o que permite é o que pode axudar a realizar un cambio do paradigma educativo, do que consideramos que é, que debe ser a educación. É dicir, eu como profe dunha materia artística me interesa empregar a tecnoloxía porque me permite cambiar o paradigma, cambiar a idea do que é unha persoa culta. É dicir, non me interesa tanto a transmisión dun canon para que esa persoa teña un listado que despois consumir, sino que me interesa que viva a cultura como algo desde a experiencia. E a tecnoloxía o permite, o facilita moitísimo. A superación da noción do coñecemento como exhibición, é dicir, como unha persoa que sabe de memoria unha serie de cousas, é sustituir por algo máis amplio, é dicir, o coñecemento é coñecemento de verdade se incorpora a experiencia, e complementar o pasado como fonte primordial, é dicir, do contido, o que dicía Shakespeare, que o pasado é prólogo, a partir de aí, seguir. E contar cos intereses do alumnado, é dicir, poñer o foco no punto de partida no que está o alumno. Probablemente a revolución máis necesaria que haxa non é tanto a disposición de medios tecnolóxicos, sino como a revolución da emoción, é dicir, como a maneira en que nos achegamos ao novo sentido do alumno, non? É dicir, necesitamos educar non para o que o alumno pode ou non pode facer no futuro, sino para algo real, tangible, que o alumno pode compartir nese momento, non? Unha cousa moi importante que precisamos os docentes é situar o material curricular no contexto, é dicir, solo basta botar un ollo o que se supón que temos que dar para darnos conta que moitas das cousas están descontextualizadas ou que, é dicir, non quero dicir que haxa que deixar de dar contido, senón que hai que adaptalo, hai que partir deses intereses. No meu caso, por exemplo, eu sei que a maneira máis rápida hacia fracaso, frustración, é poñerme a dar listados de obras de música clásica, por exemplo, é dicirlles que a música que lles gusta pois non sirve ou é de inferior calidade, non? Porque o obxectivo non é transmitir unha verdade revelada, senón comunicar a música, no meu caso, non? É dicir, non aprender para que o ensino sexa algo, unha relación entre alumno e profe, senón aprender para crear e para compartir o que se fai. We'll be right back.
solo pantalones de campana, sino también una ensalada de estilos musicales nuevos. El glam rock se caracterizaba por una estética extravagante, unos estribillos muy pegadizos y una ambigüedad sexual que causa confusión entre muchos adolescentes. Es decir, es una historia de rock and roll feita por décadas que normalmente a mí me, hasta este año me suponía más o menos un mes y medio de clase tradicional, digamos, expositiva, por década, con todos los problemas que conleva de enfados, de loita por mantenimiento de la atención, etc. Y que gracias a esos vídeos ahora puedo entregar una práctica instrumental, una práctica vocal, una creación de música. No me veo o motivo por cal o mesmo contido non se pode empregar en outras materias. Ben, vou ir un pouco máis adiante. Ese traballo se complementa coa creación, como vos estaba comentando, ¿no? Vos vou poñer un vídeo que fixemos o ano pasado, partindo directamente do interese do alumnado. Por exemplo, como é bastante típico dicir que o reggaetón non é música, ¿no? Pois dime que te es Galiza, él no quiere falar, él no quiere que fales, que fales, que fales, que fales. No quieres un escenario, tu mayor mitad, tu lengua propia, tu son, tu cantar. Vivo en Galicia, pero no tengo malicia. Si tú te vas, te damos tu bañita para que hable en gallego otra vez. Ese flow tiguero, para que tú veas suavecito. Como una sonda, es decir, un reggaetón en la que un inmigrante dominicano ya pide a gente que fale galego, ¿no? Es decir, llevo entre otros el premio de videocreación del premio Santiago último. Eso quiero decir. Es decir, desde el punto de vista profesional, digamos, la práctica cotía é moitísimo máis divertido, é moitísimo máis fértil achegarme ao que lle gusta ao chaval que intentar convencerlles de algo que a mí me costou décadas convencer a mí mismo moitas veces. E non o teño moi claro, Quero dicir que a iso me refiro. Se, digamos, a parte tradicional a sustituo por contidos nos que simplifico o de aprender entre iguais, como é no caso do vídeo que vos puxen da clase invertida, podo empregar todo ese tempo nunha atención moito máis personalizada e en facer estas cousas, que isto, desde o meu punto de vista, si supón aunar coñecemento e destreza, porque para facelo vos aseguro que hai que traballar moito. E coñecer moito contido desde o punto de vista técnico, ¿no? Hai que saber escribir, hai que saber cantar, hai que saber bailar, hai que saber grabar, hai que saber filmar, hai que saber mesturar, hai que saber un millón de cosas. Vamos a punto de filmar a segunda parte, vai ser máis divertido. Ven, vamos con algo máis. Ben, oita. O que vos dicía sobre facer actividades que teñan unha conexión directa co mundo real, para superar esa idea incluso da variación, digamos ampliar a idea da variación. A variación non é só, como sabedes, unha variación sumativa, senón que moitas máis cousas, non? Pero hai unha variación que pertence ao noso mundo, que é a variación do feedback, é dicir, ¿no? O resultado do noso traballo cando é feito público. É unha maneira tamén da variación do noso propio traballo como docentes. Okay. Este é un vídeo que fixemos dentro do proxecto Erasmus Plus. Antes de poñelo, volvo a explicar un pouco. Estamos nun proxecto de desenvolvemento de contenido visual que ten como título El Otro, The Other, en inglés, Outro. Estamos 5 países, entonces teníamos que hacer un vídeo sobre outro. ¿Outro que outro? Bueno, pues se supón que calquera persoa que sufra algún tipo de discriminación, ¿no? Entonces se suponía que os gregos pues tiñan o asunto refugiados aí cerca, etc. E nos centramos no que considerábamos un outro moito máis cercano
e, polo tanto, poder sentir esa empatía necesaria dunha maneira máis fácil que da que evidentemente produce pois ver unha traxedia, digamos, que vemos pola televisión simplemente, ¿no? Que ás veces non estamos seguros de si é real ou non. Somos nós quen facemos as cousas, así que podemos cambiálas, non? Ok, esa foi a nosa aportación ao proxecto. Que, por certo, me acaban de mandar un mail do centro cunha carta do conselleiro felicitando por este vídeo. Non sei como tomalo. Para empezar, equivocou o título. Bueno, vale. É dicir, vamos a ver, eu empecé con audiovisual cando estaba no Grove fai xa 10 anos. Fundara unha orquestra ORF, sabedes, co instrumental este da aula. Formaba parte do equipo de biblioteca e fundara un certamen de poesía. Antón Barral. Entonces empecé no audiovisual porque a nosa formación non é moi usual, empezaba o asunto do YouTube, daquela, máis ou menos. Entonces, bueno, tiña un alumno cunha cámara, filmaba e despois. E a cousa foise complicando moito. É dicir, ás veces non entras. Este, por exemplo, un momento da. Despois de 10 anos a cousa complicouse moitísimo. Este durante a filmación do vídeo que acabades de ver, é dicir, vedes un bicho aí tremendo, que é a cámara principal que estamos empregando agora. Bueno, despois de 10 anos, non vos quero asustar, isto é despois de 10 anos, empezando cunha cámara das que hai en todos os centros, unha cámara de vídeo típica, facendo moitas cousas con móvil, etc. E ao final acabas aquí. Bueno, e de onde salen os cartos? Supoño que vos preguntades todos eso. Cando fago obradoiros para profesorado de audiovisual, etc., sempre noto esa risa por debaixo, jejeje, claro, porque non sei que, jejeje. Os cartos salen de convocatorias, de premios e de proxectos. Hai unha parte, se te queres dedicar a isto, de ter o material, a ver, dos 300 euros que te daría o centro o ano para poder mercar material, non se pode ter ese bicho que son como uns 4.000 e pico, ¿no? É dicir, para poder sacar de todo partido, para poder sacar de todo partido, podes empezar desde o principio, desde nada, é dicir, podes empezar cun móvil, etc., ¿no? É dicir, co móvil que tes, que foi como empecé eu e como empezamos todos, ¿no? Pero se vos preguntades de onde sale este bicho, esas, non sei, todo o que podes ver, todo que podes ver, pois sale diso, sale que cando acabas de poñer as notas en xuño, pois tens que dedicar un tempo para mandar memorias a fundacións. E hai moito sitio, ¿no? Moitos certames, moitas convocatorias, moitas fundacións que están dispostas a acoller proxectos de innovación educativa. Nos gañamos un nacional este ano. Bueno, é dedicar un pouco máis de tempo o traballo. Sale de aí, non sale nin do centro, nin de nada. Así podes chegar a ter. Pero sin eso, o que dicía o compañero, tamén se pode facer, evidentemente, ¿no? Que diferencia hai entre, outro día yo comentaba o compañero que anda por aí, que diferencia hai entre un fotógrafo que expón nos mellores museos do mundo e un fotógrafo aficionado coa mesma cámara? Bueno, é unha boa pregunta, ¿no? Se alguén lle interesa a fotografía, estou lendo un libro espectacular, é un manual de fotografía na que non sale ni unha sola foto, ni se menciona ninguna soa recomendación técnica. Fala desto que vos acabo de dicir, a diferencia que existe entre un fotógrafo profesional, un fotógrafo que expón e un aficionado coa mesma cámara. Se chama Curso de Fotografía para Jóvenes, o cual, guai, xa, o compras, vas contento,
é de Eduardo Momeñe, é unha preciosidade de libro, ninguna sola foto impresa, ningún só recomendación técnica. É un dos manuais de fotografía máis chulos que lín nunca. Es manual curso de fotografía, la visión, se chama curso de fotografía para jóvenes, la visión fotográfica. Es de Eduardo Momeñe, a editorial, que nunca topé por ningún sitio, pero en Amazon se puede conseguir. Es un libro estupendo. Me tengo aquí preparando a presentación. Vas escribindo, porque claro, ainda que empregas a tecnología audiovisual, ti eres un amante dos libros. Cada idea que se me viña a cabeza, se me viña un libro diferente, ¿no? Sobre o que vos comentaba de a reformulación dos contidos, hai moita xente que di que estamos nun momento de que estamos descendendo o nivel de calidad de producción cultural. Entonces acordeime, no, porque todo o mundo pode subir vídeos, todo o mundo pode facer música, todo o mundo non sei que, non sei canto. Hai quen di que o que se fixo foi elevar un pouco o nivel de mediocridade, porque, claro, bueno, o sobresaínte sigue sendo unha cousa extraña, ¿no? Unha cousa que pode chegar ou non e que requiere moitísimo esforzo. Pero eu, cando escoito eso, me acordo dun libriño estupendo que escribeu un patricio veneciano, compositor, diletante, él así mesmo se chamaba diletante, Benedetto Marcello. Escribiuno, se chama El teatro a la moda, é de barroco temprano, creo que se publicou en 1715 ou así, e se dedica a poñer a parir a todo quisqui na época dourada da ópera veneciana, falando sobre eso, sobre o descenso dramático na calidade da producción de obras que hoxe consideramos sagradas. É dicir, cando falamos do audiovisual como a linguaxe, neste contexto, no que moitas veces o audiovisual se considera o inimigo, ¿no? Como he dito ese, cando apago la tele fomenta a lectura, pero cando la apago cojo un libro, ¿no? Algo así, ¿no? É dicir, neste contexto, mellor é onde máis... É mellor dicir que o audiovisual é a linguaxe do noso tempo. Ya está. É dicir, punto. ¿No? Cando se empezou a escribir, cando se democratizou a escritura, houve moita xente que decidiu non escribir, porque dicía que a palabra escrita non ia facer outra cosa que fomentar o dogmatismo. E ia provocar unha parada na confrontación das ideas. Non quiso escribir, estou falando de Sócrates. É dicir que, xa está, eu discrepo un pouco do que dicía o compañero sobre que cando subimos a nube, que isto non se vai perder porque está na nube. Eu creo que sí que se vai perder. Sí. Pero da mesma maneira que cando descubrieron os pazos de Asiria en Mesopotamia, encontraron miles de tablillas onde estaba escrita contabilidade. É moi pouco sobre o espírito humano. E dicir, o noso é desaparecer, ao final. Bueno, non vos deprimades, Vou me poñar máis. Pa diante en esta parte dos materiais, vou rapidamente. Eu vou completar un pouco do material que dicía o compañeiro, centrándome un pouco en na creación de ficción, que é un material diferente a creación de telexornais, por exemplo, dicir, as cámaras son distintas, vou explicar por qué. Bueno, unha tablet, un teléfono absolutamente suficiente. Non sei se sabedes que, se non sabedes, vos lo digo, vivimos en Galicia, temos un nivel de audiovisual impresionante. No digo por nós, No digo por nós. O digo polo compañeiro e o digo por moita outra xente. Por ter, temos hasta uns Oscars, que se chama os Premios Ollo Boi, que aquí hai compañeiros que foron, e vos poden dicir que son unha maravilla. É unha iniciativa feita por profes, celebrase en Boiro. Eu que xa coñezo un pouco como está o asunto a nivel europeo, porque o objetivo último do proxecto Erasmus Plus que estamos levando adiante é crear un certame de audiovisual escolar europeo conectado co Festival de Cine Nobel de Angers. Podemos estar moi contentos sobre o nivel que temos, verdadeiramente impresionante. É dicir, o primeiro Ollo Boi que gañou un proxecto, que gañei eu como coordinador dun proxecto, fíxose con móvil. É dicir que... Ben, sobre o hardware, a única diferencia, aquí falo do micro, etc., a única diferencia para facer ficción é que a maneira máis fácil, máis barata
de conseguir un aspecto cinematográfico, o sea, o que facemos curtametraxes, son as cámaras DSLRs, as cámaras reflex digitais. Porque con cunha lente que teña unha apertura de diafragma grande nos permite xogar co enfoque ou desenfoque propio do cinema. É a forma máis barata que existe. Por iso, os que facemos ficción, videoclips ou curtametraxes musicais, que é unha parte moi importante da nosa producción, incluso unha webserie, da que vos falarei máis adiante, ou facemos con cámaras DSLRs, porque as cámaras DSLRs nos permiten crear desde o punto de vista artístico. Decidir que está enfocado, que non está enfocado, xogar co enfoque, co desenfoque. Bueno, o que vemos cando vemos as pelis, ¿no? Que están dous falando, cando fala este está enfocado, cando fala este está desenfocado, aparece enfocado a outro. Por iso empregamos cámaras DSLRs, que son as... Bueno, barato non é, É dicir, aí temos tedes unha grabadora digital, un micro, uns auriculares, un ordenador, unha cámara DSLR... Aí hai unha pasta. Bueno, hai unha horquilla, ¿no? Pero... Ben, insisto, con móvil chega. O son, vou dicir o mismo, o son. Ademais, como profe de música, algo que me desespera. A ver, poñedemos como espectadores. É dicir, unha peza que está así, que non está así moi ben enfocada, que está queimado, porque a iluminación, porque, uff, sabe Dios, non se ve ningún contraste, un pode pensar que non, isto é unha flipada del director, que é un rollo artístico, pero como non se escoite ben, eso non se pasa. Eso non se pasa. Por eso vos digo, se tedes 300 euros para mercar unha cámara, seguide facendo co móvil en mercade son. É fundamental. É a diferencia que realmente fai que deas o salto. Outra cosa moi importante, tes máis traballo para os alumnos. Ok? Hai xente que se dedica a cámara e xente que especificamente se dedica ao son. Ok? É fundamental. É o máis importante. Aquí tedes unha grabadora digital, micrófono, vou rápido, porque xa o compañeiro vos puxo con moi bo criterio. Ben, a cámara. Bueno, aquí as videocámaras que eu teño tachado. Bueno, xa veredes despois. Nos usamos as DSLRs que vedes aí, esas de abaixo, ou as cámaras en espello, que son prácticamente as mesmas. As videocámaras están moi ben para o que vos comentaba o compañeiro. Bueno, están ben para todo. Realmente se pode facer con calquera cámara, Pero estamos especificando un pouco, sendo precisos un pouco sobre que para cada cousa. Ok? Aquí teño todo marcado, así, isto non sirve. Vamos para adelante. O trípode. Ben, isto, como vedes, é parte dun obradoiro de iniciación audiovisual para profes. Que me dixeron, no, fala 20 minutos e despois deixa material por si acaso a xente non se anima. E vos estou dando, bueno, isto que vedes aquí é, bueno, é un sistema como a da cámara que estamos entregando nós, pero non vos quero asustar. Vamos, un momento. Vou aquí directamente. Vale, esta é unha cámara que estamos entregando. E vos vou poñer un exemplo de esa visión cinematográfica que se poden conseguir con cámaras DSLRs. Isto que ides ver se filmou con unha cámara DSLR e non con ese bicho que acabades de ver, Non o tiñamos diante. É unha cámara DSLR con un trípode de 60 euros barato. Ok? A cámara sí, é unha cámara DSLR. Pero ides ver a diferencia. Epa. Un momento. Desenfocado. Ben, isto ten unha intencionalidade artística total. Mellor que non ande. A ver. Vai ahora, Vou volo poñer e despois vos poño algún exemplo de intencionalidade artística que se consigue coas cámaras DSLRs. Thank you.
ese foi o teaser da primeira tempada. A ver, se non me volve tarumba un pouco isto, vos vou dicir, vos vou poñer un exemplo do que se consigue con cámaras de SLRs. Mirade, ben, ese é un aparato baloncesto, un profe de educación física, e vedes que ao fondo está todos os alumnos difuminados, non? Eso se consigue con cámaras de SLRs ou con cámaras de cine moi caras, e iso é unha metáfora. O balón de baloncesto non é o balón de baloncesto. É o mundo real. Detrás está a masa anónima que decide ou non o que facer coas súas vidas no mundo que lles tocou vivir. Ok. Sí, algún me mira. Sí. Va, vou seguir un pouco máis adiante. Ben, aquí vos poño un exemplo de enfoque que vai... Mirade. A definición de zonas de enfoque, mirade, está absolutamente desenfocado. Vai a chegarse a cámara e vai a aparecer completamente enfocado. Isto fíxose axustando antes o enfoque co chaval pegado á cámara e despois o salir da zona de enfoque dá ese efecto tan cinematográfico. Okay. Ben, iso, para facer ficción, digamos, unha cámara de SLR, bueno, fai estas maravillas. A música que escoitades foi composta por unha alumna. Bueno, eso é tamén unha parte moi importante do meu traballo no audiovisual. Para min o audiovisual é, digamos, o marco onde volco o contido de composición do alumnado. Compoñemos toda a banda sonora. Non empregamos nunca música, evidentemente, non empregamos música nunca, música con dereitos, nin baixamos música de plataformas onde se pode descargar libremente. Eu son profe de música, emprego a composición para contido audiovisual como un vehículo para tratar contidos a punta pala. Ok? Ben. Aquí, isto é a parte de... Ben, co software, xa vos comentou un pouco o compañeiro, aquí tedes algúns, iMovie, OpenShot. Eu, OpenShot é gratis, eu non sei se cambiou, eu fai 2 anos, dei un obradoiro de OpenShot, Shot para profes, nun centro en Vigo, e foi unha experiencia horrorosa. Polo software, non polos profes, En fin, tedes aquí algún profesional, nos empregamos tamén Final Cut. Porque, bueno, pero Final Cut solo funciona con Apple Macintosh, é dicir, non hai para Windows. Está bastante ben de precio, eu estou convencido de que Apple moito software profesional o vende a pérdida. Porque vale 300 euros, a mí parece tiradísimo. No, un pouco máis caro, algo máis. 300 euros vale o de producción de audio. É un bicho de 30 e pico gigas que teñen que perder pasta seguro. E este, o que pasa que, bueno, un bicho de, digamos, unha empresa de esa, que porque así lle compras o ordenador, porque solo funcionan coas súas historias, ¿no? Pero bueno, se un quere empregar, a ver, no mundo da, a ver, ahora Apple é un bicho tremendo, pero eu acórdome cando os músicos considerábamos que ter un Apple formaba parte do cursus honorum. Porque só tiñan os fotógrafos, cineastas e músicos. E ainda me acordo a primeira vez que entrei nun estudio de grabación e mirei un Apple. Quedei flipado. Porque era unha empresa moi nicho. Ahora é outra cousa completamente distinta, pero teñen unha experiencia acumulada ao longo do tempo que fai que este tipo de contido sexa máis fácil empregar nun Apple que nun Windows. E non me pagan, para dicir isto. Solo vos digo que... Sí, dime. O iMovie, sí. Se te bloquea. Non ten por que pasar co iMovie tampouco. Probaxe a como se chama isto, dos permisos. É como en Windows, como se chama aviso en Windows? Aquí, cando usaba Windows. O de... No. A ver, hai unha cousa que se chama justificar permisos, non, como se chama? Aí hai xente que usa desfragmentar. Desfragmentar se di en Windows, pero en Apple ten outro nome, que se chama justificar permisos, ten un nome así. Vas a disco duro, ves se tes un problema, pero non deberían en absoluto pasarche. Tes actualizado o sistema operativo? Está... Pois, ao mellor tes que actualizar iMovie. Claro, tens que... Tamén? Pois, no debería, Porque
Se che pasa con Final Cut, con iMovie, con Final Cut pasa máis pesado, Supoño que sería máis. O sea, non debería, Ben, un pouco sobre o audiovisual en Galicia. Este é un advice de Audiovisual Escolar Galego, onde están depositados moitísimos, bueno, prácticamente a maioría dos centros que traballan audiovisual en Galicia. Botado un ollo, non sei a día de hoxe hasta que punto de actualización ten, pero é unha especie de galería onde ver o audiovisual que facemos, que insisto, é unha referencia que facemos en Galicia. Ben, bueno, as plataformas, a sabedes, YouTube, Vimeo, Facebook. Ese programa é moi útil que se chama Celts ou Celts, non sei exactamente como se pronuncia, a que palabra se refire. Se tenga que ver con Celtas, pois será Celts, se non será Celts. É un programa para facer guións online, de balde. Poden traballar o alumnado, podes corrixir online, non só guións, sino partes de cámara, storyboards, guións técnicos, etc. Moi útil. Aquí tedes algún dos festivais que temos, o Yo Voy, que insisto, é unha maravilla, do ben organizado que está, do ben feito que está, fais en Boiro. Están agora rematando unha campaña de crowdfunding, podese aportar a partir de 10 euros, non ten absolutamente ninguna axuda pública, e hasta ahora funcionaba co traballo voluntario dos compañeros profes, o alumnado e micromecenazgo do pequeno comercio das pymes de Boiro. O UF Escola é a sección de audiovisual escolar do Festival Internacional de Cinema de Ourense, que está dotado económicamente. O Festival de Videocreación do Concello de Santiago este ano non o convocaron, non sei como estará ese asunto. E aí tedes un moi especial que é do Certame Nacional de Curtametraxe de Redondela en Curto. Teño unha sección de audiovisual relacionado coa diversidade funcional e discapacidade que se chama Andaina, que a súa vez ten unha subsección de audiovisual escolar sobre este tema, que creo que é o único que hai, dos poucos que hai en España, e o único que hai no país, en Galicia. Ben, moita práctica, non? Outro día li unha cousa moi maliciosa, unha frase moi maliciosa, non sei onde li, si, nun libro de pedagogía, destes que estou agora lendo moito. É unha patada nas narices, pero vamos a situar un pouco o asunto. Quen sabe fai e quen non sabe ensina. Moita práctica, non? Partindo de boas directrices, pero aprender se aprende facendo, ¿no? Vamos a ver, esto tampouco é, digamos, Disneylandia, esto tamén dá problemas co alumnado, quero dicir. Eu me teño que pelear cos alumnos tamén, e hai que non cumple o traballo, etcétera, etcétera, ¿no? Simplemente estou intentando replantexarme todos os días, se estou moi cansado ou non, pero bueno, casi todos os días a validez do meu exercicio profesional. Ben, moita práctica. Vale, aquí me podes encontrar o Obradoiro Músicas Barxas e o canal de YouTube onde estamos, Música en Secundaria e o blog de aula, Seso Durán son eu en Facebook, tamén está Músicas Barxas en Facebook, o website Seminario 5, sesodurán.wordpress.com, blog personal que xa non uso tanto porque Facebook fagocitou moito da blogosfera, emprego moito máis Facebook. Bueno, a ver, estou levando un proxecto que ten unha producción moi, digamos, moi productiva. Estamos, é dicir, facemos cortometraxes musicais, bandas sonoras, unha webserie. Por exemplo, o Facebook da webserie Seminario 5 ten máis de 600 membros comentando cousas sobre a relación entre a música e o cinema. En fin, digamos que a miña aportación desde o punto de vista audiovisual ten máis que ver co o engarce de todas as artes coa creación de ficción. Ok, pois non sei, creo que xa, se tedes alguna pregunta ou se queredes comentar algo, teño aquí un vídeo que exemplifica un pouco, un pequeno resumen sobre o que facemos. Isto é outra presentación, isto é unha presentación evidentemente noutro en Madrid, isto está en castelán.
Que facemos cando facemos unha actividade extraescolar ou invitamos a alguén a facer unha entrevista que estamos traendo tamén a moita xente, pois facemos que fai o compañeiro, filmamos, porque é unha actividade que pode servirnos posteriormente. Music for me was something that affected me very strongly from an early age. Even as a small child, I heard beautiful songs that gave me pleasant feelings. Music could make me happy. In my teens, music began to excite me. Máis adiante, que estamos co tempo xusto, Philip Noel. Aquí temos sí. O momento da grabación, da cabeceira. Traballo nun contexto como morrazo, bueno, de franco de retroceso. Oye, esas marchas son 3.500 alumnos, eu non coñezo a ninguén, ningún alumno que teña o galego como lingua habitual. Como primeira lingua, quero dicir. Sin cento sopro y arrincados rimas chocas más íntimas de barres como agua. Y finalmente a composición como, digamos, como o vehículo que artella a creación, que o vehículo que artella toda a aprendizaxe de linguaxe musical e os contidos propios da materia. E xa está. Moitas grazas. Un placer estar con vos.